Acompañada do alcalde José Carlos Vidal e representantes da entidade de conservación do polígono da Tomada, a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, achegouse ata este parque empresarial para comprobar o resultado das obras levadas a cabo nel e que permitiron a renovación do firme en varias vías. A actuación contou cun orzamento duns 110.000 euros. Arranxar o que pode ser este vial desta primeira fase deste polígono que tiña necesidade, que o Concello foi quen de tomar a decisión de dirixir ese diñeiro que lle demos de 110.000 euros para facer este investimento que consistiu nun fresado de todo a superficie pola onde circulan moitos camións durante o día e sobre todo despois para poder facer unha nova capa asfáltica de uns 5 centímetros de espesor, facer os pintados e tamén poñer o que é a sinalítica. Dende o Concello da Pobra agradeceron esta intervención, que permitiu reforzar as condicións de seguridade no polígono, así como tamén a mellora do estado xeral do parque empresarial. Esta intervención non só é unha mellora estética, é, ante todo, unha aposta decidida pola seguridade da circulación dos centos de traballadores e transportistas que transitan estas rúas a diario. Desde o inicio da nosa xestión tivemos claro que o polígono da Tomada debía ser unha prioridade absoluta e prioritaria deste goberno municipal. Primeiro reforzamos a protección ca instalación de cámaras de seguridade e agora saneamos o firme e a señalización de parte das súas vías. A delegada aproveitou a súa visita á Pobra para anunciar unha nova liña de axudas da Xunta para a mellora de polígonos, cun orzamento de 3,2 millóns de euros, animando os concellos do Barbanza a acollerse novamente a ela. Quero anunciar que mañá mesmo volve a sair publicada cos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2026 con 3,2 millóns de euros e, por tanto, seguimos animando para que os concellos o ben de maneira individual ou ben de maneira conxunta podan solicitar. Estamos a falar de unhas axudas que poden chegar ata 120.000 euros, un 80% da axuda que entendemos que é viable.